Vale, moi boas. Empezamos a gravar o vídeo, vale? Nada, vamos coas noticias doce. Ainda igual non as fago como sempre, vale? Estou un pouco tal porque tive un problema, un altercado hoxe, vale? Sufrín a agresión física e obviamente pois aínda estou co shock, vale? Na cabeza, igual pois non fago pois como, o sea, non vaiseme un pouco, vale? Vamos cos vídeos de España e Revolución de primeiro, vale? Estou mirando as noticias da ONU e non hai ninguna dose, vale? Seguramente pois como o que comentaban é o do HM Homius, o sea, o tema do hantavirus, e se vamos a mirar as actualizacións hoxe polas demais páxinas, pois xa non tocamos o tema da ONU porque non fai referencia a algunha das crisis humanitarias que se están levando hoxe en día, vale? Por lo tanto, vamos a empezar con vídeo. Hoy, en cosas importantes que se le ha olvidado contarte a los más media, la huelga del metal en Vigo y manifestación antifascista en Madrid. Vigo y Pontevedra paralizaron su industria en la primera jornada de huelga de los trabajadores del metal, que han protagonizado una de las mayores movilizaciones de la historia en Galicia en su lucha por un convenio digno. A pesar de la evidente importancia informativa, a la televisión de Galicia y las grandes cadenas nacionales se les ha pasado comentarlo o han despachado brevemente el tema. Desde la patronal han asegurado que se sienten perplejos, asombrados y decepcionados. Así que parece que la clase trabajadora de Vigo está haciendo las cosas bien y asegura que seguirá luchando en la defensa de unas condiciones de trabajo dignas. En Lavapiés, Madrid, la juventud antifascista se volcó en respuesta a una concentración neonazi para expulsar a los migrantes. Así estaba la manifestación fascista y esta era la respuesta antifascista. A pesar de que los grandes medios se vuelcan en la cobertura de las concentraciones neonazis, como las que organizan Vito Quiles o Núcleo Nacional, luego siempre se les olvida cubrir las manifestaciones antifascistas, a pesar de que son mucho más numerosas. ¿Tienes alguna idea de por qué puede ser? Bueno, pois obviamente presenta unha realidade que xa sabemos, vale? Non interesa ao bipartidismo, non interesa pois a todos estes medios pois mostrar que hai este tipo de manifestacións en contra das súas políticas e que non se fai nada, vale? Porque é precisamente o que ven a demostrar este tipo de políticas, vale? O sea, este tipo de manifestacións que a cidadanía, a clase obreira, non está de acordo coas políticas que se están levando a cabo. Entón, pois nada, é eso, sobre todo pois o Partido Socialista, vale, tamén pode estar bastante interesado e os medios pois que tenden a intentar beneficiar un pouquiño máis o bipartidismo, pois non lles interesa contalo e van pasar por alto este tipo de noticias. E efectivamente é verdade pois que non o miramos ningún lado, vale? E obviamente eu, porque sigo xente no Instagram que subiu unha publicación diso e precisamente por eso entereime, vale? E nada, polo tanto, iso, vale, a clase obreira, pois, obviamente, non está contenta pois coas políticas que se están levando a cabo, sempre se vai a recriminar máis, vale? Sempre se vai a exixir unhas condicións dignas, máis dignas, porque o que é ahora mesmo pois é unha esclavitude, vale? En moitos sectores pois que son moi esclavos e para nada está compensado. E salen á calle a protestar, vale? Para exigir pois soldos, unha subida de salario, seguramente, e obviamente pois unha reducción de horas, vale? Porque sinceramente, aínda que pareza unha locura pensalo ou plantealo, 8 horas semanales, vale? O sea, 8 horas semanales, non, 40 horas semanales, son moitísimas horas, vale, para unha xornada laboral, porque o que vai facendo é que, aparte de acumular todo ese cansancio e toda esa frustración que non dá recuperar en 2 días e que aparte de non recuperar en 2 días non te dá tempo a facer pois esas cousas que apetecen facer, vale, disfrutar dese ocio pleno de cada un, pois o que termina pasando pois é precisamente eso, vale? Que se acaba reivindicando a clase obreira por unhas condicións pois que non son de todo dignas. Vale, vamos a ver outro vídeo. Amamos a Vanessa Redgrave, y no por ganar un Oscar. La amamos porque en 1977, con el premio en la mano y Hollywood a sus pies, decidió decir lo que nadie quería escuchar. I salute you, and I pay tribute to you, and I think you should be very proud.
that in the last few weeks you've stood firm and you have refused to be intimidated by the threats of a small bunch of Zionist hoodlums whose behavior is an insult to the stature of Jews all over the world and to their great and heroic record of struggle against fascism and oppression. El sionismo y sus grupos de presión la estaban acosando por apoyar a Palestina. La amenazaban, le pedían que bajara el tono. Hizo lo contrario. Subió al escenario más poderoso del cine mundial y denunció públicamente a quienes intentaban intimidarla. Sin matices, sin miedo, sin pedir permiso. Y pagó el precio. Campañas de difamación, puertas cerradas, años señalada por decir lo que pensaba, pero nunca se retractó. Décadas después, ya mayor, seguía en las calles, cacerola en mano, denunciando la hambruna en Gaza. Eso es coherencia. En una industria donde muchos callan para no perder contratos, ella eligió perder privilegios antes que perder dignidad. Amamos a Vanessa, porque los premios se guardan en vitrinas, pero el coraje ese hace historia. Outra vez máis, vale, miramos como se acosa, vale, a todas as persoas pois que acaban reivindicando, vale, pois un mundo moito mellor, vale, pois denunciando precisamente os cómplices, denunciando a todas esas persoas que están levando a cabo crimes, vale, pero que por culpa da corrupción, por culpa da corrupción e por culpa de esa presión que fan por dentro, vale, precisamente xa non só da presión que fan por dentro, senón da presión que fan tamén por fora para poder silenciar todo este movimento, o que consiguen pois é presionar a toda esta xente pois que está facendo algo bo, vale, pola sociedade e utilizar pois esos espazos que teñen para divulgación, todos os espazos que teñen para o que sexa, o sea, ese espazo que teñen o que chegan a máis persoas, pois o que fan é precisamente utilizarlo para reivindicar as cousas boas, vale? Vamos agora a Francesca Albanese, que ao parecer pois deronlle un premio outro día aquí en España, vale? Vamos a ver o que digna. Supoño que estará, o sea, non sei se está contenta, obviamente, pois dallo un partido político ou un goberno en parte partidista, entregou o premio a Pedro Sánchez, o presidente do goberno, pero obviamente merecido, vale? O mérito civil, precisamente por aínda por riba de sufrir toda esa presión e todo ese chantaxe económico que lle fixeron pois coas súas contas e todo isto dende Estados Unidos, pois seguir facendo unha boa obra caritativa polo pobo de Gaza, ¿vale? Lo que necesita Europa es su soberanía, necesita ser independiente. No podemos seguir siendo una colonia de Estados Unidos. Y si se quieren llevar las bases, estupendo. Francesca Albanese volvió a denunciar en voz alta, esta vez en el Círculo de Bellas Artes de Madrid, lo que demasiados dirigentes europeos apenas se atreven ni a susurrar: la dependencia política, militar y económica de Europa respecto a Estados Unidos. Escuchadla, no tiene desperdicio. Porque en Europa está claro, entre el 60 y el 80% de los ciudadanos europeos piensan que esto es un genocidio y que debe parar. Pero no es solo esto. Pienso que Europa está violando sus propias leyes y esto es el final de la historia. ¿Por qué no se pide que se suspenda este acuerdo? Ha llegado la hora de que la Unión Europea reconozca que este acuerdo no es válido ya. Cojan sus soldados y salgan del suelo europeo. Esto es lo que opino yo. Sempre vai reivindicar, vale, pois o que hai que reivindicar. É digno de alabanza que hubiera utilizado a súa posición, o seu papel que lle correspondía na ONU precisamente para sinalar, vale, todo o que se estaba levando a cabo en Gaza en contra de todos os dereitos humanos e todos os dereitos internacionais, vale, coa complicidade
do goberno, por suposto, español durante 2 anos, vale? Creo que, aparte, que hai datos que certifican que foi o que máis armas en concreto vendeu o povo israelí, vale? Expectation is a dangerous thing. There was a load of things that went on with Alexander. It was really personal to Oliver, and it was really personal to me. When I say expectations, we all had our tuxedos ready. I'm not even joking. And then it came out. The reviews came out. We were up in Toronto. Oh God, it's not good. It's really not good. And they had all the printed reviews, and it was one after another. Alexander the dull, Alexander the boring, Alexander the inarticulate, Alexander the weak, Alexander the... I was like, holy shit. I thought, what can I do? I felt so much shame. So when I read that, I thought, what am I going to do? What am I going to do? What am I going to do? What I had to do was plug back into Colin that went into an acting class when he was 17. It's been an interesting trip that I was given the opportunity to just reconnect with the simplicity that should never leave the core of what we do. And that is curiosity. It's just, why do we do what we do? Why do human beings treat themselves and each other the way they treat themselves and each other? Expectation is a dangerous thing. There was a load of things that went on with Alexander. It was really personal to Oliver, and it was really personal to me. When I say expectations, we all had our tuxedos ready. I'm not even joking. And then it came out. The reviews came out. We were up in Toronto. Oh God, it's not good. It's really not good. And they had all the printed reviews, and it was one after another. Alexander the dull, Alexander the boring, Alexander the inarticulate, Alexander the weak, Alexander the... I was like, holy shit. I thought, what can I do? I felt so much shame. So when I read that, I thought, what am I going to do? What am I going to do? What am I going to do? What I had to do was plug back into Colin that went into an acting class when he was 17. It's been an interesting trip that I was given the opportunity to just reconnect with the simplicity that should never leave the core of what we do. And that is curiosity. It's just, why do we do what we do? Why do human beings treat themselves and each other the way they treat themselves and each other? Expectation is a dangerous thing. There was a... Vamos a deixalo aí, non vamos a aportar nada, é unha frase pois dunha persoa pois que ten unha posición social, vale? Eu sinceramente pareceme moito máis importante, eu o digo sempre, vale, defender pois ese tipo de frases que din persoas de clase traballadora que expresan a súa realidade do día a día, antes que facer caso pois a clase pois un poquinho as clases altas, vale? Aínda que obviamente, por suposto, son reflexións boas, vale, pero simplemente hai persoas pois que teñen moi boas reflexións e que non teñen un altavoz diante, como poden ter estas persoas, e obviamente por eso se lle fai moito máis caso e dáselle moito máis veracidade pois a estas persoas, vale. Vamos a ver o seguinte vídeo. Las redes están llenas de gente denunciando a diario que en Andalucía hay gente que se pasa media mañana llamando al centro de salud para conseguir que alguien coja el teléfono y que cuando por fin lo hace, la cita más cercana está a días, semanas o directamente en otra dimensión. Es curioso porque luego nos venden aplicaciones, bots, números automatizados y todo tipo de soluciones modernas que casualmente no resuelven nada de lo importante. Que falte personal, que falten recursos y que el sistema esté al límite. Pero oye, os voy a dar un truco infalible para mejorar esto. No sale en ningún foro de internet ni está en un libro de autoayuda. Y funciona bastante bien. No votar a partidos que recortan en sanidad. Sorprendente, ¿eh? ¿A que no os esperabais que fuese tan fácil? Si reduces plantillas, si precarizas a las y los profesionales, si desvías dinero a la privada mientras dejas caer la pública, al final pasa algo muy raro. Que nadie coge el teléfono y no hay citas. Luego llegan las campañas, los anuncios, las promesas de reforzar la atención primaria, los discursos de gestión eficiente y el mismo teléfono sigue sonando sin respuesta. Así que nada, seguid probando con el botón rojo de colgar y volver a llamar. O activad el otro botón, el de votar con cabeza. Las redes están llenas de gente denunciando a diario que en Andalucía hay gente que se pasa media mañana llamando al centro de salud para conseguir que alguien coja. Isto é o que decimos sempre, vale? Prácticamente este vídeo ven a recalcar o que falamos todos os santos. Este día ven a recalcar o que falamos todos os santos días neste canal, vale? Desentenderse da política, non facer caso á política, non estar encima das políticas que se fan dende os partidos, non saber que é o mellor para nós,
para a sociedade no seu conxunto, para os nosos achegados máis cercanos, ten como consecuencia ser gobernado por estas persoas, vale? Estas persoas sí que son unha das peores persoas porque aparte gobernan única e exclusivamente polos cartos, por facer porque é un traballo, vale, para eles, non é un método para gobernar facilitar a vida a xente, simplemente é un traballo máis para eles. Eu sempre vou a traer o conto unha frase que decía Pepe Mujica, vale? Que decía que se queres cartos non te dediques a política, dedícate ao comercio, vale? E eso creo que é o que ten que pasar na política. O problema é precisamente pois toda esta xente que única e exclusivamente levantan bulos por recibir cartos, vale? Pero isto obviamente ten unhas consecuencias para a xente. O que non pode ser pois é que se siga esparcindo pois todas estas mentiras, todo esta manipulación de masas, vale? E acabar pois convertindo todo ese voto, vale? Levando todo ese voto pois hacia estes partidos. Votar con cabeza ten recompensa, vale? Por exemplo, podemos mirar as consecuencias que tivo para as políticas da clase traballadora que entrase un partido como foi Unidas Podemos no seu momento, como foi Sumar, tomáronse un montón de medidas progresistas, vale? Que axudaron pois a todas as persoas máis vulnerables, entre elas pois certas cousas como o ingreso mínimo vital, etcétera, etcétera, vale? Recalcar entón pois que é moi importante eso que estaban pois capaos, estaban cansados de dicilo, vale? De que os que están facendo tapón para que non saian as políticas de verdade de esquerda, vale? Parece que neste país o bipartidismo ten moitísimo medo a axudar a clase traballadora por se de verdade despertan, vale? Non queren volver a ser esclavos, ou precisamente o que intentan pois é seguir tratándoos como se estivesen dormidos, porque é a realidade. A verdade é precisamente que fan como se estivese dormido, vale? Por lo tanto, eso é moi importante, vale? Unha das cousas máis importantes, vale, que podemos facer hoxe en día é precisamente recalcar a importancia da política, vale? A política de esquerda. Moita xente, isto a min é moi de dereitas, vale? Ou precisamente é moi de persoa que se pensa que non hai que involucrarse, vale? Non son nin de esquerdas nin de dereitas, pero que a dereita como tal non é unha ideoloxía, vale? Porque non defende unha serie de políticas que se basen no respeto, vale? Por lo tanto, o que din, o que fan, vale? Non é política, non é ideoloxía, e o que fan é precisamente pois impoñer un réximen pola violencia. Por lo tanto, é violencia o que están xenerando, vale? Por lo tanto, non é polaridade como tal, vale? Porque moita xente intenta minimizar pois esa opinión, vale, de extremas esquerdas ou de persoas que non aceptan o bipartidismo como tal, como se fose unha polaridade, vale? Pero a realidade é que non existe unha polaridade, porque só existe uns poucos partidos que representan unha ideoloxía de verdade, vale? Por eso hace falta pois involucrarse moito máis na política, vale? Se moita xente recibira moitísima máis información en política, habría unha serie de cousas que lle parecería un escándalo, sinceramente, que non volverían a desentenderse dela, vale? Estar informado sobre todo é crucial para o coñecemento propio noso. O vento obriga a que o cruceiro do Fantavirus atraque no porto de Granadilla para garantizar a seguridade. Sanidade encara o final dunha operación sen precedentes frente ao Fantavirus cos pasaxeiros españois. Estados Unidos e Francia confirman 2 positivos en pasaxeiros do MV Hondius repatriados, e a comunidade internacional felicita a España pola xestión da crise. Pois ao final todas as medidas que se tomaron estiveron ben tomadas e non foron unha exageración, porque podemos ver que sí que existiu unha viralidade, vale, de eso, e sí que se transmitiu ao final polo barco. Por lo tanto, ten moita máis o sea, é moito mellor collelo con pinzas, tomando todas as medidas, que incluso intentar quitarlle a importancia como se lle intentaba quitar dicindo pois que non era tan transmisible, vale? Ao final era transmisible, había unha pequena posibilidade, esa pequena posibilidade deuse, por lo tanto, todos os medios que se levaron a cabo para aislar
o brote estiveron ben tomados, vale? Esperemos pois que eso non desemboque nunha... O presidente do PP galego propón cambiar os estatutos do partido para que permitan mocións de censura con tránfugas, pois a raíz do ben que lles foi, vale, a xogada, pois en donde deron o golpe, vale? Ou prácticamente un golpe de estado, pero bueno, o sea, un golpe dado ás institucións, como un golpe de estado ás institucións. Eu crin que neste pobo pequeno non había asesinos. Os poemas subterráneos que o galego Luís Pimentel escribiu na posguerra. A folga no convenio textil pola defensa dos dereitos conseguidos no convenio galego. Comeza un pequeno goteo de positivos de hantavirus entre o grupo de repatriados do cruceiro. Estudiantes de Belas Artes denuncian acoso sexual nas aulas e convocan unha xornada de folga. Dañan cunha pintada a carabela do parque de Anca en Poio. 3 feridos nun choque múltiple na carreteira de Marín a Bueu. Nunha xornada de folga do textil en Pontevedra contra o convenio estatal. Vale, este tipo de cousas pois son as que din que nos podemos miramos as noticias e non sae nada, vale? Non lles interesa pois que pensen que a xente está en contra do tal, vale? Como di moita parte da esquerda, vale? Como di moita parte da esquerda, isto só se soluciona, vale, as próximas eleccións, só se salva a entrada da dereita pois facendo políticas de esquerda, vale, políticas que cambien a vida da xente drásticamente. Como non é así, como prácticamente o que podemos mirar son paliativos, vale, non cambia a vida da xente dunha forma na que mire reflexado pois a súa, pois que baixen os precios do supermercado, pois que unha serie de cousas, vale? Os precios da gasolina, pois os precios dunha serie de cousas, ou incluso pois que se cheguen a tomar medidas para facer unha serie de empresas públicas, vale? Unha serie de empresas públicas que fan falta, supermercados, etcétera, etcétera, vale? A Xunta acorda ampliar ata Portugal a liña cuántica que vai de Santiago a Vigo. Noticias do Sáhara Occidental hoxe. A carta de Brahim Ghali endurece o choque político sobre o conflito. Hoxe, 11 de maio de 2026, a actualidade do Sáhara Occidental segue marcada polas consecuencias políticas e diplomáticas derivada da esmara, o 53 aniversario do Frente Polisario e o crecente endurecemento do discurso internacional ao redor do conflito. A dura carta enviada por Brahim Ghali ás Nacións Unidas se ha converteuse ademais nun dos principais eixos políticos das últimas horas. O secretario xeral do Frente Polisario acusa directamente a algúns gobernos occidentais de intentar ocultar as realidades sobre o terreo e de respaldar de facto a ocupación marroquí do territorio. Nunha mensaxe dirixido a Antonio Guterres, Ghali insiste, ademais, en que actualmente non existe ningún alto lume en vigor dende a ruptura de novembro do 2020 en Guerguerat, e defende que as accións militares saharauis se desarrollanse no marco do lexítimo dereito da autodefensa. Yildirim Khan, primer misil balístico internacional turco. Os altos precios do transporte exacerban o sufrimento dos estudantes universais. Proposta de proxecto de cancelación do acordo de Oslo a petición de Netanyahu. Cando piden algo malo, vale. Cando piden que se cambie algo desto, malo. O periódico hebreo Israel Hayom informou que o proxecto de lei do partido Ostman Yehudit para cancelar os acordos de Oslo que se supoñía que presentarían onte para o seu discusión no Comité Ministerial de Asuntos de Legislación, pero se pospuso a petición do primer ministro Benjamin Netanyahu. Na dereita e nos colonos non parecen estar moi afectados polo aplazamento, xa que moitos consideran que o proxecto de lei en sí é só un paso político e dos medios de comunicación destinado a chamar a atención do público sobre a próxima batalla da dereita, o desmantelamento gradual dos acordos de Oslo, o cambio da realidade na Ribeira Occidental. Este enfoque se basa cunha convicción que está fortalecendo significativamente desde o 7 de setembro, según a cual a autoridade palestina non é un socio, senón unha parte hostil que forma parte do problema de seguridade. Educación Superior realiza un taller sobre o Marco Nacional de Cualificacións. Colonos estableceron un posto colonial na terra dos cidadáns oeste de Ramala. 2.869 mártires da agresión de ocupación no Líbano.
Club de prisioneiros e prisioneiros. As visitas de varios detidos de Gaza mostran o alcance do xenocidio nas cárceles. A Europea aproba sancións contra os colonos violentos israelíes que atacan a palestinos na Cisjordania ocupada. Os pasaxeiros do hantavirus gardan cuarentena en 8 países. Trump di que o alto lume está en apoio á vida e a medida que o enfrentamento de Irán se profundiza e o estreito permanece cerrado. Pois esa é o no que se escuda el, vale? En intentar aparentar que hai boas intencións por detrás, vale? Cando a realidade non é. Vale, vamos con violencia de xénero. Agresores machistas non hai perfil único, pero sí comportamentos recoñecibles. Son homes que senten a necesidade de control, de poder e de dominar as mulleres. Detido unha parella por obligar a súa filla de 16 anos a casarse en contra da súa voluntade. Mantiñan a xoven aislada, prohibíndolle relacionarse con outras persoas ao sair da casa, excepto 11 anos de cárcere para un sacerdote de Vallecas por agresión sexual continuada a unha muller inmigrante en extrema vulnerabilidade económica e social. A muller acudiu á súa parroquia en busca de axuda. O Feminari de Valencia reclama a lei abolicionista, un Estado que se financia coa prostitución nos seus atributos nun Estado proxeneta. Por eso exiximos ao Goberno unha lei orgánica que protexa as mulleres e condene a proxenetas e puteiros. Violencia machista en Sevilla, un home se salta a orden de alonsamento e amenaza a súa parella con incendiar a casa. A Policía Nacional investiga a violación dunha xoven de 18 anos o sábado en Valencia, na zona do aparcamento da Mariña. 2 detidos por agredir sexualmente a unha muller tras drogala en Manacor, Mallorca. A víctima foi ao baño e deixou a súa bebida sobre a mesa. Despois comezou a sentirse mal, os homes a agrediron nun coche e ela logrou fuxir. Doribel Llarquín, a muller a que a súa parella, Aitor Burgos, intentou quemar viva en Bilbao. El ríase mentras o lume me arrancaba a pel. Non sabía que necesitaba cita para denunciar o meu maltratador, relata a nai. Entre un 15 e o 20% das criaturas nunha aula viven nos fogares con violencia, alertan a investigadora Carmen Ruiz Repullo. Madres protectoras e expertas frente á violencia machista vicaria e á violencia machista institucional. Canarias condena o feminicidio de Gemma, de 57 anos en Tenerife, e clama por unha maior protección ás víctimas. O feminicida de Gemma Manuel, a súa parella, feriu tamén de gravidade a nai dela. Detido un home como responsable do feminicidio da súa parella, que ha morto precipitada dentro do seu cuarto piso en Carabanchel, Madrid. A víctima é unha xoven de 22 anos. En Canarias se encontran desmembrado o cadáver de Katie Osterling, unha muller de 56 anos que estaba desaparecida no vertedeiro de Fuerteventura. Este xa miramos outro día, vale? Que poder dicir a máis que non hayamos dito xa, vale? Canto máis queremos falar de non violencia e todo eso, máis acaba recurrindo a violencia, vale? A violencia, pois, forma parte, vale, da propia sociedade, a sociedade, como se di, a raza humana está acostumada a convivir coa violencia, vale? De feito, o sistema capitalista prácticamente se sustenta precisamente gracias a esa convivencia coa violencia, vale? Explota o sur global mentre se enriquece o norte, vale? Todo para que uns poucos, vale? Que conforman unha parte nimia da propia sociedade, da propia sociedade, pois poidan ter uns privilexios que están totalmente por riba de todo isto, vale? Precisamente por iso, pois é tan necesario concienciarnos de que o que hai que eliminar é a violencia, vale? Nunca recurrir a ela. Eu o digo precisamente porque ao final son víctima de violencia, vale? Violencia psicolóxica, todo tipo de violencia, pois que pode afectar a miña persoa, vale? A xente pois non entende, vale? Que o que non pode facer é blanqueala e pensar que se pode convivir con ela, vale? Coa violencia. É todo o contrario, vale? Hai que intentar pois eliminala por completo. Todo o que este na nosa man de eliminar a violencia, pois é moita violencia eliminada, vale? Se todos poñemos da nosa man por eliminar un pouco a toda a violencia que podemos eliminar do noso camiño, pois acabaremos eliminando toda esa violencia que ao final pois xeneramos, vale? Porque xeneramos violencia na que parece, non? E nada, vamos a deixalo aquí por hoxe. Incidir en que é moi importante que se poidan recoñecer pois os maltratadores, os agresores e todo isto, precisamente porque é moi importante saber identificalos con tempo, vale? Para que despois non haya
ningún tipo de... para que despois non haya ningún tipo de problema, vale? Se nós educamos dende pequenos as nenas, os nenos na violencia de xénero, tanto a saber identificala para poder denunciala, como tamén a identificala para non cometela, vale? Precisamente para separarnos desas persoas que están exercendo toda esa violencia, pois obviamente eliminamos xa moitísima violencia, vale? De cara a un futuro, e salvamos pois tamén moitas vidas de que poida chegar a máis e de que acabe pois mal, vale? Esta situación, por lo tanto, pois é moi importante ter en conta isto. E nada, vamos a deixalo aquí, mañá máis, vale? Quedou corto porque ao final pois non estou eu para andar a gravar, vale? Pero unha que me gusta facelo vai ser algo que me distraia, vale? Algo meu propio que fago porque quero, porque me gusta, e polo tanto pois chego a casa e apetéceme pois antes poñerme a facer isto que outra cousa, vale? Tamén me axuda pois tamén a despesar, vale? E nada, vémonos mañán, que pasedes un bo día, vale? Unha boa semana.